noites e benvidos unha xornada máis ás novas do día en Estrada Televisión este venres 24 de outubro. Comezamos, como sempre, desglosando a actualidade do día en titulares. A Consellería de Medio Ambiente dá conformidade ao Plan Xeral de Ordenación Municipal deste concello. Nos próximos días o documento será remitido á Dirección Xeral de Urbanismo, último trámite pendente antes da súa aprobación. O pasado mes de setembro o equipo redactor explicoulle á Comisión de Seguimento do Plan Xeral os requerementos impostos por Medio Ambiente. Nas próximas semanas o Concello informará aos propietarios afectados polas modificacións. Nefastos. Non estamos no mapa de España. Ou estamos, pero estamos como unha nación satélite que forma parte dun continente, pero na que non hai accesos, non? A Estrada abriu hoxe unha exposición no Teatro Principal centrada na célebre ponte de Gundián, xa que se cumpren 50 anos dende a súa construción. Turismo termal de Galicia. Lugares inesquecibles para esquecerse de todo. Vémonos, Lola. Deca logo. Imagina. Non imagines. Confía nun comercio galego de calidade. Selo de calidade do comercio galego. O noso comercio con garantías. De haber unha aperta Galicia calidade, sería esta. De haber un amencer Galicia calidade, sería este. De haber un sorriso. De haber unha noite Galicia calidade. De haber un bico. Galicia calidade é só aquilo que podemos certificar. Só os produtos e servizos galegos coa maior calidade controlada e confirmada. Hoxe abrimos a actualidade da Estrada de Comarcas falando do Concello de Teo. A Consellería de Medio Ambiente dá conformidade ao Plan Xeral de Ordenación Municipal deste concello. Nos próximos días o documento será remitido á Dirección Xeral de Urbanismo, último trámite pendente antes da súa aprobación. O pasado mes de setembro o equipo redactor explicoulle á Comisión de Seguimento do Plan Xeral os requerementos impostos por Medio Ambiente. Nas próximas semanas o Concello informará aos propietarios afectados polas modificacións. O Concello de Teo recibiu esta semana a resolución da Consellería de Medio Ambiente pola que se declara a inviabilidade de sometemento do Plan Xeral de Teo os trámites previstos no artigo 7 da Lei 9/2006 do 28 de abril. En termos prácticos, isto significa que Medio Ambiente dá a conformidade ao Plan Xeral do Concello aprobado provisionalmente no Pleno do Concello do 26 de marzo de 2007. A Dirección Xeral de Desenvolvemento Sostible, despois de analizar o Plan Xeral, impuxo unha serie de requerementos en setembro de 2008. Estes requisitos establecían que os plans parciais, plans de sectorización e plans especiais serían obxecto dunha avaliación ambiental, axustar a proxección demográfica do Concello, establecer unha zona de policía en todos os cursos fluviais e a clasificación dos terreos que figuren como expansión de núcleo rural situados en zona de policía como solo rústico de protección de augas. O equipo redactor do Plan Xeral axustou o documento o plan a estes requerementos para enviar a Medio Ambiente a finais do mes de agosto pasado. O pasado 16 de setembro reuniuse a Comisión de Seguimento do Plan Xeral na que están presentes todos os membros da Corporación Teense, na que a empresa redactora explicou o proceso. Esta semana Medio Ambiente notificou ao Concello a súa conformidade co documento enviado. Isto significa que o trámite pendente para a aprobación definitiva do Plan Xeral é o seu paso pola Consellería de Política Territorial. Nos próximos días enviarase o documento á Dirección Xeral de Urbanismo a partir do que se establece un prazo de 3 meses para que a Administración Autonómica dictamine.
Os requerementos de medio ambiente afectan a un pequeno número de propietarios que serán informados directamente polo Concello nos próximos días, aínda que estas modificacións son provisionais en espera da resolución da Dirección Xeral de Urbanismo. Volvemos xa ao Concello da Estrada, xa que o voceiro de Cidadáns de Galicia, Xosé Manuel Reboredo, tilda os presupostos do Estado como nefastos, xa que non existimos para eles. En canto aos da Xunta de Galicia, Reboredo apunta que hai restos, pero que non se creen nada. Nefastos. Non estamos no mapa de España. Ou estamos, pero estamos como unha nación satélite que forma parte dun continente, pero na que non hai accesos, non? Porque ter a desvergonza de propoñer os presupostos do Estado 10.000 euros para a variante, para adxudicar a variante, creo que é unha tomadura de pelo, non? Nós o dixemos no seu día, de que os 1.300.000 euros de que tanto presumía o BNG que había conseguido non iban a servir para nada, porque era 2% do proxecto, agora consínase 10.000 euros máis, e, por tanto, seguimos igual. Imos perder 1.300.000 do ano pasado, que non se invirteu nada, pasarán, xo dixemos nós, a outras partidas de infraestructuras do ámbito estatal, seguramente de Cataluña ou do País Vasco, de Andalucía, e a nosa variante a nivel estatal, nada. Posto de Xunta. Bueno, vamos a ver, aquí estamos. Hombre, hai gestos, non? Vense gestos positivos, pero como estamos en ano electoral, porque non descartemos, non podemos descuidar que a selección van a ser no mes de marzo, pois non nos creemos nada. Se antes xa non tiña ninguna credibilidade, nin este goberno local, nin o autonómico, menos vai ter agora nun ano electoral. Cidade do Moure, 11,5 millóns de euros. Ben, que pasa cos 9 millóns do exercicio anterior? Vai pasar estes 11,5 igual cos 9 anteriores? En todo caso, 4 anos, 5 anos levamos que a Cidade do Moure, e aínda non temos a parte administrativa, o trámite administrativo solucionado. A lei terá que poñerse colorado. 5 anos para un trámite administrativo de 500.000 metros cuadrados, cando veña o plan xeral xa non vai do 2010, vai do 2030. Pero de onde? Bueno, este é outro cachondeo, vamos decirlo así. 10.000 euros para o Pérez de Ondi. Pero Pérez de Ondi non dixo o señor delegado aquí na Estrada, co señor alcalde presente, que era unha actuación prioritaria e que se iba a executar no ano 2008-2009? Pero é que este tema do Pérez de Ondi leva 5 anos, levamos 4 anos con este tema. E estamos exatamente igual. 100.000 euros non é un 10% da obra. Por tanto, señores Comunidade Educativa do Pérez de Ondi, 2008 non hai ampliación Pérez de Ondi, 2009 non hai ampliación Pérez de Ondi. Pero sí, Comunidade Pérez de Ondi, pero sí ten ampliación garantida la LIN. Autovía, 347.000 euros. Bueno, un xesto como os 1.300.000 da variante. Consigno unha cantidade para cubrir máis espaldas, e digo, non, agora estamos invertindo na estrada, pero logo, no plan de estradas de Galicia non incluyo, o sea, incluye a autovía, pero non dou plazos de execución, nin financiación, nin comprometo financiación concreta para o seu desarrollo. Por tanto, outra carta aos Reis Magos. En resumen, que o señor Touriño pasou pola estrada, co señor Dono, pasou todo o señor Quintana, co señor Raquel, e seguimos tendo o mesmo, as mesmas promesas e os mesmos incumprimentos. A estrada na iba a coñecer ninguén, e levamos 4 anos no goberno autonómico na estrada con 0 euros invertidos. 0 euros invertidos nos proxectos estándar, evidentemente, no capítulo de subvencións, alguna cosa non pode ir. E resulta que van a dar 3,5 anos, 3 anos e medio de goberno autonómico, de novo goberno autonómico, que iba a traer para a estrada baúles e baúles de fondos públicos, e resulta que non hai ni unha sola inversión, ni un solo euro invertido nestos temas, nestos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 proxectos, non hai un solo euro invertido, ni non habrá, ni se espera que o haxa. Pois iso foi o que trouxo o goberno do bipartito autonómico á estrada. Parte pola asignatura anterior, que nós entendíamos que era unha especie de
de freno, de presión ao Partido Popular, pero resulta que neste momento temos que dicir que tampouco os seus lle soltan. Pois iso é o que a Estrada pinta na xeografía galega, na vida política galega. Reboredo asómbrase do número de plazas que se crearon nestes meses de goberno socialista. Reboredo quería salientar as palabras en época de eleccións dos socialistas como eran optimización de recursos humanos ou persoal sobredimensionado. A nivel de personal, a nivel de facenda, nunca tiramos tanto personal como agora. Un goberno nun ano creou 8 plazas novas. Acordarse cando decían optimización de recursos humanos, amortización de plazas, persoal sobredimensionado. 8 anos, en 16 meses, 8 plazas. Sería que fai unha gracia con este tema, se se pode fazer a gracia. Se facemos unha regla de 3, resulta que en 4 anos van a salir 20 plazas, se van a este ritmo. Bueno, xa veremos. En todo caso, aí están. E que digo Benegar, que era un dos grandes defensores da optimización dos recursos. Aquí criticamos cando se asesores, cando se contrataban asesores, e agora vamos ter un asesor xurídico, un asesor técnico, 2 arquitectos, 3 avaliadores. Aquí, e non funciona o urbanismo, que é o gran problema. É dicir, había moitos expedientes para facer, é certo que había expedientes paralizados, pero eran expedientes paralizados que non se poderon tramitar porque estaban suspendidas as licencias por imperativo legal, 2 anos de aprobación inicial do plan xeral, máis un ano que foi voluntario. Entón había unha razón para haber expedientes acumulados. Pero agora a señora concelleira, que tanto presumiu de que por fin tiña os recursos humanos e técnicos e persoales para dirixir o departamento con agilidade, resulta que agora volve a haber, ou sigue habendo, un montón de expedientes, e hai máis técnicos. O Concello estradense realizará a través da Unión de Consumidores de Galicia unhas charlas sobre as novas normas de hábitat. Tamén tentarán facer xornadas técnicas dirixidas aos profesionais interesados no tema. Estivemos en contacto ca Consellería de Vivenda por unha notificación, unha convocatoria que nos manda a Unión de Consumidores de Galicia coa intención de organizar unha charla informativa no noso Concello sobre o tema das normas do hábitat, a nova aplicación das normas do hábitat galego. Entón, pois informarvos ao respecto que tras as conversas que mantivemos, pois estamos buscando calendario para organizar, ademais desta charla informativa que sería un pouco destinada a usuarios para que coñeceran pois todas as normas que lle poden afectar a nivel consumidores. E ademais, pois tamén ca Consellería de Vivenda vamos a intentar que este tema se faga un pouquiño máis técnico, porque entendemos que dada pois a aplicación recente que se plantexaron pois algunhas dúbidas con respecto a esta normativa, pois os técnicos poden estar moi interesados en coñecer de primeira man da Consellería pois un pouquiño máis polo miúdo todas estas cuestións. Entón tamén vamos a intentar, como vos dicía, que se faga un seminario xa máis técnico, máis profesional, dirixido a estas persoas que traballan todos os días ca aplicación da normativa. Entón vamos a combinar as dúas cuestións, tanto unha charla para usuarios finais, para consumidores, como un seminario para técnicos. Ao elixir esta opción que nos parece máis interesante, pois é posible que antes de final de ano non dé tempo por cuestións de axenda, non? Tanto da Consellería como tamén da UCAL, da Unión de Consumidores. A nivel de superficies é a cuestión que máis lle preocupa, sobre todo os técnicos, e co que máis nos comentan as cuestións de superficies novas que teñen que ser máis amplias. Iso plantea problemas, claro, de que dá unha menor edificabilidade, por tanto, un menor aproveitamento. Iso é así a cuestión un pouco básica, pero todas estas cuestións as concretaremos, por eso nos parece interesante que haxe esta charla, este seminario, para que todo o mundo teña máis información ao respecto. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada está a organizar diversos seminarios dirixidos ao pequeno comercio e ás PEMES, pequenas e medianas empresas.
A Fundación de Exposicións e Congresos de Estrada, a través da Axente de Emprego, está a organizar un seminario dirixido ao pequeno comercio que versará sobre a prevención de riscos no comercio. Dito seminario terá unha duración de hora e media e ten previsto celebrarse o día 24 ás 9 da noite nas instalacións da Fundación. Os temas que se tratarán no mesmo fan referencia ao traballo e á saúde, accidentes e enfermidades debidas do traballo, marco normativo, elementos básicos de xestión de prevención de riscos, riscos xerais e a súa prevención e plans de emerxencia, primeiros auxilios. Igualmente, estáse xestionando os trámites para organizar outro seminario sobre como xestionar e aforrar no coste dos produtos e servizos dirixido especialmente a traballadores das PEMES que necesiten manexar conceptos de coste para a toma de decisións dentro da empresa. Dito seminario tería unha duración de 4 horas e aínda a data está sen confirmar. Previsiblemente terá lugar o sábado 13 de decembro de 9:30 a 1:30. Os contidos a tratar neste seminario fan referencia ao análise do concepto do coste empresarial, a identificación das distintas tipoloxías de costes existentes na empresa e a relación entre a estructura de coste no volume do negocio e o resultado empresarial. Todas as persoas interesadas nestes seminarios deben poñerse en contacto coa Axente de Emprego da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada a través do número de teléfono 986 573 406. A Estrada abriu hoxe unha exposición no teatro principal centrada na célebre ponte de Gundián, xa que se cumpren 50 anos dende a súa construción. O 8 de setembro de 1958 inaugurouse o tramo de vía ferroviario entre o Carballiño e Santiago. Nese mesmo día, na zona de Gundián, un numeroso grupo de veciños das ribeiras do Ulla agardaban cun coro da Estrada e gaiteiros a que o xeneral Franco cruzase na súa viaxe inaugural a famosa ponte que leva o nome deste enclave a cabalo entre as provincias da Coruña e Pontevedra. Din que Franco non chegou a baixarse do tren, pero si se detivo na ponte momento que algúns dos presentes aproveitaron para facerlle chegar un xogo de sarras de barro confeccionadas por mans estradenses. A anécdota recóllese na obra Gundián, un achegamento a unha paisaxe natural e humana editada pola Asociación Raiceiros. Moitas das fotografías que se inclúen neste libro forman parte da mostra que onte arrancou na sala de exposicións do Teatro Principal, que estará aberta dende hoxe ata o día 31 de 7 a 9 da noite e o sábado e o domingo de 6 a 9. Nela, 18 paneis recollen distintos momentos da creación desta ponte e como afectou as asientes e os paisaxes da zona que denominaba dende as alturas dende xa fai medio siglo. Despois de chegar a exposición ata Ponteulla e San Xulián, un veciño do municipio de Vedra recala na Estrada coa intención de continuar o seu percorrido polas terras que baña Ulla, contemplando a posibilidade de que chegue a estacións de ferrocarril, segundo explicou Sofía Ribeiro. Lendas, paisaxes, historia, construción arropan este traballo que se acompañou da recollida de documentos orais daqueles que recordan como se levantou ese viaducto integrado na paisaxe aproveitando un estreitamento do camiñar do Ulla. Do seu leito estrouxose a area para as obras que se leva, tal e como se recolle na citada obra, cargada nun mulo con albandras ata o viaducto situado a 86 metros por enriba. En 1928 aprobouse o primeiro proxecto do viaducto sobre Ulla. En 1939 recupérase a iniciativa abandonada pola Guerra Civil. O seu presuposto foi de 1.037.035 pesetas, 6.232,70 euros e a obra previa na zona arrancaría en 1945. Antes de seguir con as novas, tempo para a publicidade. I'm sick aside without a sense of feeling, and this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you, say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken. Forehead and your heart was breaking. I've been wrong, I've been down, been to the bottom of every bottle. These five words in my head
Let me tune you and this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you. A parroquia de Guimarei vestirás esta fin de semana de cine. Os estradenses Mariluz Alonso e Rubén Rodríguez xunto co veciño de Vedra Manu G. Torre farán que a curtometraxe Empanada en Sardiñas, non gracias, vista de cine este emprazamento. Naceu aquí nun curso que estamos dando no Estudio Fonos do Plan CIP, un curso que se chama de técnico en audiovisuais que estou impartindo eu, e unha das actividades que tiñan que facer os alumnos era desarrollar por grupos un proxecto para presentar as subvencións da Xunta de Galicia para a produción de curtas. E unha delas que se presentou foi Empanada de Sardiñas non gracias, e temos a sorte de levar unha subvención de 4.800 euros. Bueno, pois de actores virá Dorotea Bárcenas, máis conocida como Amadora, que traballa nos Tonechos. Ven Abelino, de Padre Casares, que ven sendo miñato en Padre Casares. E despois está Isi e máis Chelo do Rego. Así que temos figuras a nivel galego e tamén, pois, como é daqui da Estrada do Corto, pois queríamos tamén involucrar un pouco tamén a dous actores, claro, actores bastante conocidos aquí na Estrada. A curta trata, o sea, a protagonista principal é Saludina, unha señora maior, viúda, que moi dixaracheira, que a pesar da súa idade é moi moderna, xa que cando vai a lei da Sachar leva un MP3, e ten un certo conflicto con Erundina, que a veciña esta típica cotilla, e ten moita envidia, sobre todo polo seu Joseiño, polo polo marido de Saludina, que morreu fai anos. Entonces está ambientada na época de San Xoán, e as empanadas de Saludina teñen moi boa fama. Entonces, para ese día, para San Xoán, vai facer unhas empanadas de sardiña que van ser moi especiais. Hasta aí. Moito. As grabacións son en Guimarei, ali na casa de Rubén, e despois no campo da festa de Guimarei. Sí, o sea, é todo en Guimarei, todo na parroquia de Guimarei, ao lado da torre, ali nunha aldea e depois no campo da festa. Hai así en 3-4 localizacións que son todas na parroquia de Guimarei. O guión, o sea, todo. Todo ali vive. Primeiro hai que ter unha boa historia, e para acabar o guión, levamos co guión a voltas 2 meses, polo menos. E nada, coordinar a toda a xente, poñer todo o mundo de acordo, e coordinar todo. Depois o montaje, además, visto, o montaje é nada, pim, corta, pega, corrige color e listo. Si nos dá tempo, nos gustaría, igual de cara a Navidades, pois facer unha estrela en Guimarei. A ver, todo depende como vai a montaxe, pero igual sería boa data de cara ao Nadal poder estreala. Outra parte importante da curta vai ser tamén a banda sonora, que está composta polo grupo Pé de Boi, que é tamén un grupo daqui da zona do Valdulla, con componentes da Estrada, de Vedra, e tamén contamos con eles, a música da curta. Lagarta presentará o vindeiro venres na Estrada a obra Aeroplanos. O elenco de actores está formado por dous clásicos do teatro e da televisión galega, como son Ernesto Chao e José Manuel Oliveira, máis coñecido como Pico. Trátase do traballo da compañía Lagarta, titulado Aeroplanos. Lagarta está unido fundamentalmente a Ernesto Chao, un dos máis renombrados actores que temos en Galicia, que é coñecido polo seu papel de Miro Pereira en Pratos Combinados. Ernesto Chao xa leva feito este o terceiro espectáculo que monta, os outros foron Fobias e Carambola, e sempre marcados no mundo da comedia. Entonces convidamos aos estranenses a que acudan, porque os tempos están para pasar un rato agradable, e o teatro nos axudará. Presenta, como digo, Aeroplanos, que é unha historia de relacións humanas de dúas personas de idade,
coas súas teimas, os seus caprillos, as súas cousas de vellos, as dificultades da convivencia, a alegría de vivir, en fin. Todo isto está avalado por un traballo dos grandes actores como son Ernesto Chao e Xosé Manuel Oliveira Pico. A dirección corresponde a Rosa Álvarez, que é unha directora habitual desta compañía, e ambos os dous protagonistas, Ernesto Chao e Xosé Manuel Oliveira Pico, pois son conocidos por todo o público pola súa presenza nas series de televisión de Galicia. Entramos agora na información deportiva falando da estradense Alicia Seijas, porque esta gañou o circuito de tenis de El Corte Inglés. A tenista estradense Alicia Seijas adxudicouse ao circuito El Corte Inglés de tenis que se celebrou a pasada fin de semana nas pistas de Squash Santiago situadas en Milladoiro. Seijas partiu como unha das cabezas de serie do torneo santiagués pola que accedeu de xeito directo ás semifinais. Nelas, a de Estrada desfíxose de Ana Vigo por 6-1 e 6-0. Na final fracticida, Alicia enfrontouse á irmá Cristina, que venceu a cabeza de serie número 1 do torneo Raquel Madrigal, en a que tamén derrotou por un dobre 6-2. A tenista da Estrada mostrábase satisfeita da súa actuación no campeonato compostelán que tivo lugar os días 17 e 18 de outubro e anunciou a súa próxima participación no torneo que terá lugar en Pontevedra o 1 e 2 de novembro. O obxectivo da Alicia Seijas é seguir sumando victorias. De feito, o torneo compostelán é unha competición a que Seijas xa lle ten tomada a renda e onde recoñece sentirse moi a gusto. Ademais, a súa condición de cabeza de serie é un recoñecemento á calidade outorgado polos responsables da competición e mostra o nivel adquirido pola tenista estradense nos últimos anos. Antes de rematar, recabamos as novas máis destacadas en titulares. A Consellería de Medio Ambiente dá conformidade ao Plan Xeral de Ordenación Municipal deste Concello. Nos próximos días o documento será remitido á Dirección Xeral de Urbanismo, último trámite pendente antes da súa aprobación. O pasado mes de setembro o equipo redactor explicoulle á Comisión de Seguimento do Plan Xeral os requerementos impostos por Medio Ambiente. Nas próximas semanas o Concello informará aos propietarios afectados polas modificacións. Nefastos. Non estamos no mapa de España. Ou estamos, pero estamos como unha nación satélite que forma parte dun continente, pero na que non hai accesos, non? A Estrada abriu hoxe unha exposición no Teatro Principal centrada na célebre ponte de Gundián, xa que se cumpren 50 anos dende a súa construción. E aquí poñemos hoxe punto final as novas do día en Estrada Televisión coas imaxes da exposición sobre a ponte de Gundián que se abría onte no Teatro Principal e que permanecerá aberta ata o 31 de outubro en horario de tarde. Pola miña banda, nada máis, que desfruten desta fin de semana e de Icaluns.